Entón, tú explicas todo de Lemos. A Nova Irmandade Nacionalista, unha das formacións creadas da escisión do BNG, convocou para mañá ás 5:30 da tarde nos baixos dos sindicatos en Chantada unha asamblea aberta a todas as persoas interesadas en coñecer a esta organización. Farase unha presentación do proxecto como unha nova cultura política. Falarase dos seus principios políticos, para que a organización e como se fai esta, así como o funcionamento da xa creada Asamblea Aberta de Chantada. Todas aquelas persoas que queiran ou teñan algo que aportar, ou ben as críticas que queiran facer, non? Temos que estar, as organizacións políticas, temos que estar a facer propostas, pero tamén a escoitar propostas da ciudadanía e tamén escoitar, como non, as críticas que nos podan facer, non? É unha asamblea aberta, non é solamente para militantes, está para simpatizantes, para xente que colaborou con nesta campaña, ou para todas aquelas persoas que teñen algún tipo de, bueno, calquer tipo de problemas, ou que pensen que teñen un problema que pode ser susceptible de ser compartido con todo o mundo, non? Bueno, o que pretendemos con isto é elevar a ciudadanía ao Parlamento, ou ben sacar o Parlamento cara a ciudadanía, non? Estamos vendo como as decisións políticas que están tomando tanto a nivel de Xunta como a nivel de Estado como a nivel de Europa son as políticas que están indo en contra dos cidadáns, son políticas que están defendendo as grandes bancas ou as grandes multinacionais, as grandísimas empresas, e non defenden para nada o noso modo de ver os cidadáns, non? Dixen en outras ocasións, parece que somos os culpables da crise, non? Unha crise que foi unha crise das empresas privadas que se converteu en débeda pública, en unha débeda de todos. E, bueno, están a facendo pagar, non? Tamén se analizarán os resultados das eleccións autonómicas, onde a Nova, dentro da coalición Alternativa Galega de Esquerda, logrou 9 escanos, sendo a terceira forza política. Os resultados en Chantada, os resultados a nivel nacional, vamos a falar dos problemas que temos todos, vamos a ver de que maneira os podemos encauzar de cara a eses 9 diputados que temos no Parlamento galego, para que todos esos problemas da cidadanía se falen no Parlamento e non se falen a veces de cousas que non teñen nada que ver cos problemas dos cidadáns. E, bueno, pretendemos que todo o mundo, bueno, todo aquel que queira opinar, todo aquel que a persona que queira dicir algo que este con nós, que veña a contarnos as súas preocupacións. Lembrar que en Chantada a coalición acadou 895 votos, sendo así a segunda forza política.